Tino López Cubillas, prehistoriador, etnógrafo, escritor, foi membro xeñeiro da xeración NOS e do Seminario de Estudos Galegos. Cubillas foi un fino escritor tamén, de estilo áxil, claro, as súas didácticas prosas literarias, que teñen unha riqueza léxica extraordinaria, están traspasadas polo seu irrenunciable compromiso co país. Eu destacaría tamén o seu exemplo e a súa defensa no uso do galego como lingua válida para a escrita da ciencia e do ensayo.